Que? Esperade, non debíamos dar ningún paso adiante máis, señor Minos. Son rosas diabólicas e ademais das máis poderosas. Basta con inhalar o seu perfume para morrer. O que importa é que quen preparou este recibimento decidiu dar a cara. Non vos deixedes enganar pola súa beleza. El tamén é unha rosa velenosa. Igual que as do seu xardín. Recendo profundo! O meu recendo é moito máis forte co das túas rosas diabólicas. É un aroma doce que penetra a través da pele e paraliza os 5 sentidos. E entón, some o inimigo nun profundo letargo mortal. Como? Está concentrando a néboa arredor del. En que estará pensando? ¡Ah! Que? Onde está agora o perfume das túas rosas? Como te atreves a danar a miña armadura escura? Agora non vou fallar o golpe. Eu tamén tiven que me adestrar duro durante moitos anos para me converter en cabaleiro. Aguanta un pouco máis! Vou conseguir a armadura aínda que sexa o último que faga! ¡Ah! Pero non teñen intención de avanzar. A simple vista do castelo de Hades paralizounos de medo. Un vello! Ten que ser unha broma. Insignificante sucio mortal! Como ousas desposarme da miña beleza? ¡Valo pagar! Como te atreves? Vou utilizar a fantasía funesta para facer desaparecer o teu corpo e a túa alma! ¡Te mata! A folla está máis afiada que nunca!